chega o partido do século, ou alo menos eso é o que din as crónicas. En todo caso, ese Real Madrid-Barcelona, Barcelona-Real Madrid, que máis dá? O importante son os partidos que se viven intensamente, e este vívese moi, moi intensamente. Pero, precisamente, é a raíz dese partido move non só o que é as afeccións, non só o que son as televisión, non é o que é todo o mundo da prensa, senón tamén move as iniciativas empresariais. En este caso, é unha iniciativa que, bueno, inicialmente sae unha vez máis dende a imaginación do xerente de Minicines Central. Está con nós Luís Rivadulla. Moi boas noites, Luís. Hola, que tal? Boas noites, Pepe. Porque Minicines Central ofrecerá o partido. Efectivamente, pois, bueno, pois vendo un pouco o ambiente que se está creando en torno ao partido, non? O partido do siglo, que eu creo que levamos non sei cantos partidos do siglo. Bueno, este hora se chaman o partido do milenio, non? Pois sí, bueno, pois en principio vamos a retransmitir o partido desde, bueno, as pantallas de unha das salas de Minicines Central, pois vamos a proyectar aí o partido. Temos un aforo limitado de 100 butacas e, bueno, esperamos que teña unha acollida importante, non? De feito, xa un pouco por o ambiente que estamos palpando, creo que vamos a encher e se tuéramos máis capacidade, máis sentido vamos a ter. En principio, bueno, abrirase unha hora antes para que a xente chegue, non? Para sentarse. Sí, para crear un poquinho o ambiente, non? Ás 9:30, o partido é ás 10, e ás 9:30 pois xa teremos as salas abertas para que a xente queira ir, pois te ali. O tema de bandeiras é mellor que non é, pois non o de atrás non ve, entonces, bueno, o típico das bufandas, eso sí, é importante que haxa un bo ambiente, que nestes casos, pois, sempre suele haber. Tes referencias que afición ou cal das dúas aficións estará máis representada? Sí, bueno, non vou decir que son do Madrid. No, ti non digas nada. No, en principio, bueno, sabemos que a máis un pouco como está, parece ser que eu creo que hai un pouco máis de afición ao Madrid, non? Pero estes días, comentando sobre deixando os papeles aos rapaces nos colexios, que é unha das cousas que facemos durante toda a semana, vían moito o ambiente do Barcelona. Eu creo que tira máis Messi que Cristiano Ronaldo. Eu tamén penso que tira máis Messi que Cristiano Ronaldo, pero en todo caso o partido tira, eso é evidente, estará cheo, seguro, Minicines Central, e eso sí, hai unha consumición mínima para, bueno, de alguma maneira compensar tamén un pouquinho, non? Nos, a hora do partido, o que fixo que temos que suprimir dúas sesións de cine, a das 8:30 e a das 11, non? Porque nos coincide no medio. Entonces, bueno, pois un pouco para compensar eso que facemos é que decimos a xente que quere ir a velo, que ten que facer unha consumición mínima de unha Coca-Cola e unhas palomitas. É dicir, con eso, pois a entrada é totalmente gratuita, simplemente eso, bueno, que en vez de consumilo, pois na casa, pois o consumen ali, hai un ambiente estupendo, eu creo que a xente se vai a divertir, ademais, non? Eu creo que o partido vai a ser bo. Bueno, pois gracias por achegarte para explicarnos obviamente o que sacou como iniciativa de Minicines Central, así que xa saben todos vostedes, o aforo limitado, pero hai aínda espacio, porque non hai reserva. Sí, no, o que non fixemos foi eso, non fixemos reserva por o tema de que, bueno, a xente cando vaya chegando, que vaya collendo o sitio, e, bueno, o que este primeiro, pois primeiro collerá o sitio. E moitas gracias a vos por publicitar un pouco esta iniciativa. No, si, ademais é que noticia, entre outras cosas, porque volvemos ao mesmo, non? É dicir, cando hai iniciativas imaginativas a nivel empresarial importante, pero ademais, en este caso, congrega a toda unha serie de xente que quere ver un partido, vai no ver a pantalla xigante, e vai no ver, pois, non, en Minicines Central, o que é importante. Gracias, Luis. Moitas gracias a vos.